termino, imos dar paso a unha actuación musical que tenemos preparada. Así que damos paso a Vázquez Rapaz, que é Héctor y Amanda. Thank you.
Que é unha canción irlandesa, e logo, unha proposta, claro, de la chau. E logo tamén toquei guitarra Santa do Cebreiro, que é un pranto alborado. Bueno, é a primeira peza que interpretei, a Sandis, unha famoso grupo que se chama Whistle Vinkis, desta segunda unha muñeira que se chama Turuxeira, que penso que é de Pepe Bamonde, non estou seguro ahora mismo, interpretan a, por exemplo, Susana Seibane ou outros intérpretes. Bueno, pois moitísimas grazas, eles estaban fora de programa, hai que... Está este micro aquí, funciona. Tranquilidade. Bueno, pero igual, que a decana está moi vista. Eu quero transmitir que a veces as matemáticas e a veces a investigación requiren axilidade e rapidez. Eu, antonte, o martes pola mañá, retei a María a tocar aquí, dixo que sí, enseguida dixo con Héctor, eles conforman dúas bandas diferentes de Ourense, e empezaron a ensayar onte, e isto é un agasallo para todas e para todos. Entonces, ademais de todos os dereitos, eu creo que temos que levantar o ton con esta enerxía, eles non están dentro do programa da Velas, entonces, para esta arte, hai artesanía. Entonces, quiero que se eleven unha cascarilla pi en rosa. Ay, por favor. Y un cascarillo pi. Muchísimas gracias. Muchas gracias por tu posta, Elena. Hai que decir que nos tiñamos a idea de preparar algo entre os dous, non? Porque isto de tocar por separado queda un pouco raro, pero bueno, tivemos un pequeno problema co tema das gaitas e non podíamos tocar os dous xuntos, pero bueno, esperamos que en próximas edicións podamos preparar algo con máis tempo e que salga moito mellor, claro. Gracias. Pois moitas grazas aos dous de novo e agora imos a ter unha breve pausa ata 6:20, vale? Comezamos despois coa seguinte charla. Un momento, antes de que os vayades, por favor.